violencia contra las mujeres. Pues si pudiese, ya tenemos noticias también de otra mujer. ¿Dónde? ¿No me oís bien? Ah, igual era. Ah, ¿dónde será? Sobre que estaba lo comentábamos que inda hoxe temos noticias de outro caso tamén violento, de outra muller asesinada, e, bueno, é un lento goteo e un proceso que non ten visos de ter rematado a corto plazo, pero cuya solución depende tamén do que vayamos facéndonos como a sociedade. Sabedes que nestas reunións, nestas concentracións, deixamos que sexa pois a sociedade de Redondela que se exprese, que sexan as propias asociacións, as que reflexionen, as que veñan aquí a compartir as súas palabras con todos nós. Hoxe, neste caso, nos acompaña unha representante da sociedade, da Asociación Cultural e Deportiva de Cesantes, Rosana, que bueno, pois, vai poñerlle voz, vai poñerlle palabras a reflexións vidas desde esta parroquia. Adiante. Boas tardes a todos. Hoxe, como cada mes, estamos aquí. E oxalá non fora así. Iso significaría que esta loite chegaría ao seu final. Pero non é así. Seguimos loitando, intentando manternos vivos. Non nos chegaba en con traballar todos os días, de cuidar dos fillos, de ensinalos e de dar uns valores, unha educación, que aínda temos que ter de conta de que non nos matan. ¿Cantas máis temos que morrer? ¿Que nos pasa pola cabeza que somos capaces de matar aos nosos propios fillos polo simple feito de facer dano a nosa pareixa? ¿Por que non somos capaces de asimilar que unha relación se acabe? De chegar a un acordo para respetar os fillos e que sofran o menos posible? ¿Por que non podemos chegar a un entendimento donde por que botamos a perder todo o que tanto traballo nos deu? Formar unha familia leva moitísimo esforzo, pero estragala costa moi pouco e os danos son irreparables. Que estamos facendo mal? Que se nos escapa das mans? Porque isto, esta lacra cada vez vai a máis. Intento poñerme no seu sitio, de verdad que o intento, pero non podo. Non podo pensar que o que un día mache tanto sexas capaz de quitarlle a vida polo simple feito de que xa non te queren, de que xa se acabou. O respeto é un valor que hai que inculcar de pequeno, e o que vives de pequeno axudarate a formarte como a persoa que serás mañá. Non sei que máis dicir que xa non dixéramos aquí, solo que non nos rendiremos, e que seguiremos loitando, que nos fagamos escoitar, porque o único que queremos é manternos vivas, só vivir. Gracias por escoitarnos. Pois agradecerlle as súas palabras a Rosana en representación, como vos decía, da Asociación Cultural e Deportiva de Cesantes e volver a agradecervos a todos vos, a todas vos, a vosa presencia hoxe aquí, neste acto sinxelo, pero de concentración e de amosar, como vos decía, pois que estamos aquí todos os meses facendo este acto de repulsa e este acto no que queremos rexeitar entre todos e todas a violencia contra as mulleres. Agardamos que para o vindeiro mes, o primeiro luns, inda que estaremos, bueno, en funcións todavía, volveremos a convocarvos para facer a concentración no primeiro luns do mes de xuño. Agardemos non ter máis malas noticias, como a de hoxe. Moitísimas gracias novamente. Gracias.